María, eh, cando temos tempo de lecer, eh nos gusta nos gusta ler, e eh, gustanos ler de todo, pero eu creo que sobre todo novela, verdad? Sí, realmente a xente si sí, é certo que é o que o que máis lee. e neste caso ademais, eh Manuel García Barros, eh editou un libro no ano 72 que saiu póstumo porque ele acababa de falecer que se titula As aventuras de Alberto Quiñoi e que non fora reeditado ata agora e agora volva a sair da man de, de Galaxia non? E Manuel García Barros naceu pois mira eh, cerquiña porque naceu aquí nunha, nunha parroquia da Estrada eh, nunha familia labrega pero ele estudiou o magisterio, exerceu, pero exerceu pouco tempo, porque como se foi achegando aos galeguistas e as irmandades da fala e todo, pois acabaron o... apartando, digamos, do, do, do que era a súa profesión. E, e escribiu un, para moitos xornais, pero fixo sobre todo este, que quizá eu diría que a, a obra importante dele, Porque o que fai ti lembraste memorias dun neno Labrego, non? Sí, bueno, pois pues isto ven sendo milas. a as, as aventuras dun rapaz, neste caso Pensase que é bastante, digamos, autobiográfico. Se podía dicirse en algunhas cousas as aventuras dun rapaz eh no Valdoulla, pois a finais do século XIX, porque el naceu sobre eh, creo que foi no 1870 76, penso. Non estou segura, penso que foi no 76. Entón Eses primeiros anos, Alina Aldea, pois é unha novela costumbrista, pero tamén ten a ironía, ten a retranca do galego, hai unha cousa, mira, chamase novela de subtítulo, digamos, uh -huh. novela humorística de costumes, desfile de vida campesiña. Entón neste caso, eh Galaxia acaba de sacar unha isto unha con con uns apuntamentos de Carlos Loureiro Rodríguez e de Xesús Domínguez Dono, que, bueno, digamos que complementa un pouco ese, sabes, é unha cousa similar a esas memorias dun neno labrego. Pero este neno... Pero é unha pena porque eh, eso, porque no non sé, estaba reeditado e no. agora, polo menos, pues mira, aproveita. E sí, sí ademais, eso, saber como, como vivían os nenos naquela, naquela época, na Galicia daquela, daquela uh -huh. época, é eh, o que me parece moi interesante, con humor. Así que, Verdade, podemos... Eh, sí, porque é moi importante sí, o humor, humor sobre todo cando, es, eh, cando lemos, para pasar Eh, un borrato eh sobre todo eso ilustrándonos de como era esa Galicia do de finais do século XIX vista dos, dos ollos de un dun rapaz. Moi recomendable, verdad María. Si, sí, moi ben, a verdade. Pois pues xa sabe.